Cintia López Novo, que vai falar da contaminación co virus da mitomatose do coello no ambiente de granxas de coellos infectadas, Bioredes. Un aplauso. Eu son Cintia, pertenzo ao grupo Invesaga e temos unha liña de investigación na que nos dedicamos a detectar os virus no ambiente. Este estudio pertenece a ela e o que fixemos aquí foi detectar como se distribúe, o sea, en que localizacións está o virus da misomatose nunha granxa de coellos que estaba infectada polo virus. Para poñernos un pouco en situación, compre dicir que a misomatose é unha enfermedade infecciosa específica do coello que cando se empezou a estender por Europa causaba mortalidades moi altas. Na actualidade a cifra de mortalidade reduciuse, pero sigue sendo causa de importantes pérdidas económicas na produción cunícola. O virus da misomatose, este virión que vemos aquí, é bastante grande, é bastante sensible ao calor e á maioría de desinfectantes, pero aínda así pode permanecer infectivo no ambiente polo menos 2 meses. A transmisión da misomatose principalmente produces a través de vectores, que son estes que temos aquí, os mosquitos e as pulgas. Pero tamén está descrita a transmisión a través de vectores inanimados, como poden ser o pienso ou a auga contaminada. Por outra parte, tamén se describiu que a transmisión pode ter lugar por contacto directo con coellos infectados ou a través de vía respiratoria ou por vía xenital durante o coito. Esta enfermidade afecta sobre todo a coellos de entre 40 e 60 días, pero, sen embargo, os signos clínicos aparecen con máis frecuencia nas reproductoras xestantes a término e nas recén paridas. Os signos clínicos que produce esta enfermidade dependen da forma en que se manifeste. Así temos unha forma típica que se caracteriza por estas formacións nodulares que aparecen na pel do coello, que se conocen como misomas. E, por outra parte, temos a forma atípica, na que non aparecen estes misomas, pero o coello mostra síntomas como conxuntivite ou rinite. Para protexer e controlar a enfermidade nas granxas industriais, lévase moitos anos facendo vacunación, que de feito é obrigatoria en España. Para eso utilízanse vacinas vivas, porque as mortas non son eficaces, son vivas atenuadas. O primeiro tipo que vou a comentar é a heteróloga, que está feita cun virus que é similar ao da misomatose, o que fai que se aplique esta vacina é a súa seguridade. Pero, ainda así, a máis extendida é a homóloga, que se fai cunha cepa atenuada do virus propio da misomatose. Esta vacinación aplícase sobre todo por vía intradérmica, é a máis extendida na actualidade, pero aínda así sen aparecendo coellos enfermos granxas que aplican este tipo de vacinación. Polo tanto, ante esta problemática, decidimos facer un estudio para, por un lado, saber en que localizacións e utensilios aparece o virus da misomatose nunha granxa vacinada e infectada. En segundo lugar, comprobar a eficacia da vacinación en evitar a eliminación do virus. E, en terceiro lugar, valorar a utilidade da detección en mostras ambientais mediante o uso dunha técnica de detección de ADN, como é a PCR, no estudo epidemiolóxico desta infección en granxas nas que se realiza a vacinación. Polo tanto, para facer o estudo, o que fixemos foi ir a unha granxa que estaba padecendo problemas co virus da misomatose. De feito, había animais que amosaban os signos clínicos. Esta granxa levaba moitos anos facendo un programa de vacinación fronte á enfermidade. A toma de mostras basouse en tomar con hisopos estériles, frotalos por diferentes superficies e zonas da granxa. Nas imaxes podense ver algúns exemplos, por exemplo, tomamos mostras das gaiolas, tamén das mans do traballador ou da sola dos zapatos do propio traballador. Ademais destas mostras das superficies, tamén utilizamos este colector de aire que ten uns filtros como estes que son de xelatina e permiten atrapar os microorganismos e virus que poida haber no aire da granxa mediante a succión dun determinado volumen do mesmo. Ademais, para poder estar seguros de que a carga vírica que detectábamos na granxa infectada correspondía a cepas de campo do virus e non a eliminación de cepas vacinais por parte dos animais que estaban sendo sometidos á vacinación, tomamos mostras nunha granxa non infectada polo virus que aplicaba o mesmo programa de vacinación. Como as mostras eran moi heteroxéneas, para poder analizalas e clasificalas un pouco, pois fixemos varias categorías en función da zona onde se obtivera a mostra. Así, nas zonas con presenza de animais, pois dividímolas en función das naves da granxa, reproductoras, cebo e reposición.
E nas zonas nas que non se atopaban animais, pois dividímolas en almacén, traballador, oficina e perímetro. Unha vez chegados ao laboratorio, pois os isopos e os filtros que se utilizaron no colector de aire mesturáronse cun medio que obtivemos unha suspensión, da que extruxemos o ADN que ali houbera e sometímolo a unha técnica para poder saber se o ADN do virus estaba nesas mostras, que é a técnica de qPCR. De todo isto, obtivemos os seguintes resultados. En primeiro lugar, destaca que a maioría das mostras da granxa infectada eran positivas, pero, sen embargo, na granxa non infectada non obtuvemos ningunha mostra positiva. Isto o que indica é que toda a carga vírica que detectamos na granxa infectada correspondía a cepas de campos do virus, e non había eliminación de cepas vacinais por parte dos animais infectados, dos animais vacinados, perdón. En canto a xa os resultados da granxa infectada, fixemos varias comparacións. A primeira foi da carga vírica e do número de mostras positivas que tuvemos nas zonas con presencia de animais e das zonas onde non estaban presentes os animais, segundo as categorías que estableceramos previamente. Obtuvemos que hai unha maior carga vírica nas zonas con presencia de animais, o que pode resultar lóxico porque son os que están padecendo a infección. Pero, sen embargo, destaca que as zonas en presencia de animais pois, tamén tuveron unha carga vírica bastante elevada. E isto indica que poden actuar como fómites na transmisión da infección e, polo tanto, teñen que ter sidos moi en conta na hora de aplicar protocolos de limpeza e desinfección. Dentro das zonas con presencia de animais, pois tamén fixemos unha comparación entre as tres categorías que estableceramos. E obtivemos que a carga vírica máis elevada estaba na zona de reproductoras. Isto ten a súa explicación en que estes son os animais que máis habitualmente mostran os signos clínicos, que son a fonte de infección, e polo tanto pois é lógico que a carga vírica sexa máis elevada nesta zona. En canto ás zonas en presencia de animais, destaca que a carga vírica máis elevada se obtuvo na zona de perímetro, pero compre dicir que a única mostra positiva desta zona pertencía ao contedor de cadáveres. E aí é onde se tiran os restos dos animais que faleceron a causa da enfermidade. Isto, polo tanto, é un resultado bastante lóxico. Pero o máis salientable desto son os resultados positivos obtidos nas mostras procedentes do traballador, que indica que pode transmitir a infección a outras granxas a través do seu vehículo ou incluso da roupa que utiliza na rúa ou no calzado que utiliza na rúa. E, polo tanto, ten que ser tido en conta a hora de aplicar protocolos de bioseguridade para evitar a transmisión da infección a outras granxas. A última comparación que fixemos foi entre os elementos que entran en contacto directo cos animais e os que non. Consideramos elementos que entran en contacto directo cos animais, as gaiolas, as mans do traballador, o contedor de cadáveres e tamén elementos como os carros que se utilizan para transportar os animais dun lugar a outro da granxa. Aquí tamén obtivemos, como era bastante esperable, que as mostras desas zonas con contacto directo cos animais pois tiñan unha carga vírica significativamente máis elevada, o que indica que estar en contacto co animal pois é un factor importante á hora de transmitir a infección. Unhas últimas pinceladas aos resultados foi que non existen estudios previos sobre esta enfermidade no que se refiere á detección ambiental, pero comparamos os resultados cun estudio previo que fixéramos na enfermidade aleutiana do bisón, que era moi similar a este, pero para a enfermidade aleutiana non existe vacinación, o que indica que a vacina que se aplica non afecta a distribución ambiental do virus. Por outra parte, como esta granxa tamén se estaba vacinando por vía intradérmica, é a vía recomendada, pero cos resultados que obtivemos indica que non ten por que ser eficaz, non está impedindo que os animais infectados eliminen o virus. Por último, a detección de carga vírica en elementos que non están en contacto cos animais permítenos dicir que a PCR pois é útil para valorar as medidas de bioseguridade que se aplican nas granxas, xa que este método permítenos detectar a presenza do virus xa non só nos animais, sino en elementos que non teñen ningún contacto e que non habería outra forma de evalualos. Polo tanto, deste estudio sacáronse estas 4 conclusións. A primeira é que a detección dunha carga vírica importante en zonas e elementos en contacto cos animais indica que poden actuar como fonte de infección. A segunda é que o persoal da granxa pode xogar un papel moi importante na diseminación da enfermedade dentro da propia granxa e a outras granxas.
A terceira é que a vacinación intradérmica pois non impide a eliminación do virus por parte dos animais enfermos, polo que a súa aplicación pois non está sendo eficaz para erradicar a enfermidade en ganxas infectadas. E a última é que a detección en mostras sementais utilizando a técnica de PCR é unha ferramenta eficaz para valorar o comportamento epidemiolóxico do virus da misomatose en ganxas infectadas. E isto é todo. Moitas gracias pola súa atención. Muchas gracias.